Aínda que os estudos sinalan unha tendencia baixa da práctica relixiosa entre a mocidade, no Barbanza móstrase unha realidade máis matizada. A fe segue estando presente entre os máis mozos. Os últimos estudos sobre a relixiosidade e a mocidade apuntan a que non existe un rexurdimento xeral da fe entre a xeración Z. Entre esos datos sinalan unha tendencia xeral á secularización, tamén se detectan grupos concretos de mozos con maior práctica relixiosa e posturas máis tradicionais. No Barbanza, moitas persoas aseguran considerarse relixiosas ou ter medrado nun ambiente crente, algo que, segundo apuntan, segue marcando a visión da religión na sociedade actual. Sí, sempre. Un pouco. Bueno, depende un pouco tamén de como te eduquen dentro da familia e tal, pero hai bastante gente últimamente, eu creo. Sobre a mocidade, as respostas coinciden en que non se percibe unha desaparición de fe, senón unha continuidade que depende moito do entorno familiar e social no que medran os rapaces, aínda que tamén hai quen percibe unha caída da relixiosidade entre as novas xeracións. Menos. Hai máis, o que pasa é que non comunican. Será por vergüenza, non sei, pero creo que hai máis. Hombre, se non nas visitas papales casi todas son xente xoven. Bueno, depende un pouco tamén de como te eduquen dentro da familia e tal, pero hai bastante gente últimamente, eu creo. A presenza de iniciativas religiosas fanse notar entre a sociedade, algo que corre a favor do sentimento de fe. Tamén cada vez é máis fácil hacer como iniciativas para a gente máis joven e tal, e eu creo que cada vez hai máis. En canto ao futuro, hai quen afirma que a religión está decaendo, pero son moitas as opinións que apuntan a que a religión podería manterse ou mesmo medrar, especialmente tendo en conta as novas formas de difusión como as redes sociais, que están a chegar contidos espirituais e públicos máis novos. Decaendo. Non, está ganando peso. Está ganando moito peso. Ahora con las redes sociales también puede ir para arriba, yo creo, pueden ayudar las nuevas tecnologías y tal, entonces, pero más gente, pero no tan comprometida. Entre esas tendencias xerais sinalan unha sociedade cada vez máis secularizada, no ámbito local conviven percepcións que destacan a continuidade da fe e a súa posible evolución entre a mocidade.